No capítulo de hoxe queremos situarnos na contorna da Coruña, unha área das Mariñas que tentou resistir o golpe de xullo do 36 e que acabou converténdose nun territorio moi castigado pola represión. Queremos analizar o ocorrido coa axuda do historiador Manuel Pérez Lorenzo, a quen moitos coñeceredes por Meirás, Un pazo, un caudillo, un espolio, e coautor, entre outros traballos, de Xeración perdida, coordinado por Emilio Grandío, un dos estudos máis completos sobre a represión das corporacións municipais republicanas na provincia da Coruña. Que tal, Manuel? Moi boas, como estás? Hola, moi ben, moi boas. Que che parece se nos situamos neses primeiros instantes do golpe, xusto despois da lectura do bando, non? Que supuxo o inicio da sublevación en Galicia? Como se foron organizando as forzas vivas da comarca nesa zona para tentar reprimir o golpe? Con que medios contaban? Sí, bueno, realmente o golpe por esperado, é dicir, porque ruido de sables, posibilidade dun golpe militar, se sabía que estaba aí e que podía suceder, non? Aínda así, bueno, pois se recibe con certo estupor nunha cidade, nunha comarca na que hai, bueno, pois, digamos, unha sociedade tremendamente plural e bueno, con estructuras políticas e sindicais moi fortes nese momento, non? Con a presenza, por exemplo, do anarquismo cenetista moi importante e do republicanismo liberal nas institucións. Nos primeiros momentos o que parece é que non se sabe moi ben que resposta dar e que facer, non? A primeira reacción, pois, por exemplo, do sindicalismo anarquista, de persoas vinculadas á esquerda sindical e á esquerda política é, bueno, pois, prestarse para intentar facerlle fronte ao golpe de algún xeito, pero con medios moi limitados. Entón, bueno, pois hai varios casos, tanto desde concellos da comarca como desde os barrios, de convoios que se dirixen a Coruña para solicitar armas ao gobernador civil coas que defender, bueno, pois a República ou a democracia, non? Pero nun primeiro momento, polo menos nunhas primeiras horas, pois non se accede a dar esas armas, quizáis por unha parte igual unha certa minusvaloración do golpe. Quizás subestimaron, non, o alcance da sublevación. Sí, claro, que xa houbera un golpe militar anterior, de Sanjurjo do 32, é dicir, hoxe sabemos o que sabemos porque o vemos desde o presente, non? E sabemos o que pasou. Pero en 1936 nin se sabía a que iba a conducir o golpe, nin se o golpe pois ia realmente a dar lugar a unha guerra civil, se iba a triunfar ou se iba a fracasar, non? As autoridades republicanas, nese momento o presidente do Consello de Ministros é un coruñés, Santiago Casares Quiroga, son reticentes a armar ao sindicalismo, porque en caso de fracasar o golpe, pois despois, digamos que terían que facer fronte a outro problema, non? E de entrada, pois, coñecemos ben, por exemplo, o caso de Sada, dun grupo de xente liderados polo líder cenetista José Monzo, que se dirixen a Coruña e volven para Sada coas mans baleiras. Volven coas máis baleiras e logo en apenas uns meses, en semanas, os golpistas conseguiron descabezar o poder político e sindical, non? Foron a polos representantes políticos, representantes sindicais, e por iso polo que falades de Xeración perdida no libro. Sí, Xeración perdida sobre todo porque estamos en 1936, despois das eleccións que gaña a Fronte Popular, e aí se produce un proceso polo que chegan a alcaldías e a concellos persoas moi novas, porque, bueno, pois en 1931 houber eleccións municipais, non se volveran a celebrar aínda, e en 1933-34, no bienio conservador, moitas destas corporacións, das corporacións electas no 31 de signo republicano, foran cesadas por orde gobernativa, alegando, bueno, pois que algunha connivencia cos sucesos revolucionarios de 1934, que realmente non se producira, era, digamos, unha fórmula para desbancar o republicanismo do poder municipal. Entón, en 1936,
despois das eleccións se atopan cun dilema: que facemos? Temos corporacións municipais que non foron electas, que foron nomeadas por orde gobernativa e que están formadas por persoas de signo político moi diferente ao que foi elexido no 31, é dicir, conservador. A situación cambiou moito con respecto a 1931, podemos repoñer as corporacións do 31 ou nomear xestoras. E en moitos concellos o que se vai nomear xestoras en previsión dunhas inminentes eleccións municipais, que despois non se celebran porque ten lugar o golpe de Estado. Entón, claro, nese momento accede ao poder político unha xeración tremendamente nova. Estamos falando que hai concelleiros, alcaldes que teñen en torno aos 20 anos. Unha xeración que é diferente, unha xeración nova con respecto a que participar activamente en 1931, non? Entón, claro, esa franxa de idade e esa xeración a que vai sufrir a represión, sobre todo a represión institucional dentro das corporacións de forma máis directa. E cando analizamos cifras de concelleiros represaliados, vemos como a maioría dos concelleiros que sufren represión son xente que chega ás corporacións en 1936, non? Que apenas teña experiencia, non, nos cargos. Claro, que non tiña experiencia política institucional, pero incluso en esferas máis altas, non? O gobernador civil da Coruña, Pérez Carballo, era unha persoa moi nova. É dicir, había unha xeración que estaba irrompindo en política con moito impulso, con moito ímpeto, interese, e que foi aniquilada. É dicir, esa xeración, aí hai unha ruptura xeneracional, porque hai unha xeración que sobre a que a represión do novo Estado foi especialmente incisiva, porque quixo decapitala e bueno, en certa medida, anulala. As cifras son espeluznantes: 88 alcaldes e concelleiros asasinados, 83 encarcerados, 40 fuxidos ou agochados, 37 exiliados, o 20%, dicides, non, dos cargos políticos que sufriron a represión nalgúna das súas maneiras, non? E nese traballo vos poñedeslle rostro a todas estas vítimas. Que tipo de afiliación tiñan? Non sei se había representantes, había algún partido máis castigado que outro, algún sindicato máis castigado que outro dentro das vítimas da represión? Sí, a ver, si falamos de represión en termos xerais, non, a nivel comarca da Coruña, digamos, e Coruña cidade, o sector a nivel ideolóxico de filiación máis castigado é o anarquismo, o cenetismo, o sindicalismo anarquista, tamén porque cuantitativamente hai que ter en conta que en Coruña en 1935 hai en torno a 12.000 persoas sindicadas na CNT, sobre unha poboación de en torno a 100.000 persoas, e as cifras de afiliación en concellos da comarca pois eran semellantes, non? A CNT nos anos 30 ten unha forza sindical e social moi grande, é dicir, na cidade da Coruña e na comarca, como digo, se a CNT quere paralizar a actividade económica, a paraliza, porque ademais non existe un sistema, por exemplo, de paro como que existe hoxe, e é o sindicalismo que está, digamos, cumprindo un pouco esa función, procurando, creando unha bolsa de traballo para traballadores en paro. É dicir, entón, no momento en que a CNT manda parar, a economía se paraliza. Vímolo nas eleccións de 1933, que o sindicalismo anarquista chama a abstención e a dereita obtén unha ampla maioría. Entón, claro, hai unha correspondencia tamén entre isto e o que ocorre despois. Hai sectores sociais, as élites, que están vendo ameazados os seus privilexios e que saben que, se o sindicalismo ten a forza que ten, iso se traduce ao final en presión sindical e en aumento dos dereitos para a clase traballadora, non? Entón, a represión tamén é, en certa medida, unha forma de combatir esa forza sindical que existe antes, eliminando obviamente o sindicalismo anarquista, porque non vai existir, se ilegaliza, non, pero tamén a moitos sindicalistas. Entón, cuantitativamente, claro, estamos falando dunha represión aí en clave de clase, non? Pero tampouco nos podemos quedar con iso, porque vemos como hai persoas, pois, por exemplo, afíns ou militantes do republicanismo moderado, liberal, que tamén son asasinados,
incluso de organizacións máis conservadoras ou do Partido Galeguista, por exemplo, que estaba nun proceso de crecemento, de auxe, unha represión bueno, pois a nivel ideolóxico que abrangue a todo aquilo que se pode englobar dentro do que non encaixa no réxime. É dicir, as persoas son asasinadas fundamentalmente porque se extermina a democracia e porque se asesina a democracia. No caso do Concello de Sada, pois tamén foi un exemplo representativo da represión nesta zona, non? Un dos primeiros en caer foi precisamente o alcalde, non? Antonio Fernández Pita, o encargado de asinar esa orde de requisa de armas. Como se produciu o arresto e a execución do rexedor? Sí, este é un bo exemplo disto que estaba dicindo, non? O de Fernández Pita. Fernández Pita é un republicano moderado, independente, que procede da Orga de Casares Quiroga, pero que, bueno, que tiña unha posición incluso confrontada en diversas ocasións co movimento obreiro, con sindicalismo anarquista, non? E que, polo tanto, por esa razón, el, de entrada, presupón que non vai ter excesivos problemas ou que non debería de ser especialmente obxecto de persecución, non? Por iso tampouco toma especiais precaucións. Sin embargo, Antonio Fernández Pita é detido, procesado e é condenado precisamente por levar a cabo esa requisa de armas, non? Unha vez que o golpe de Estado bueno, pois se ve que vai adiante, que hai unha situación de conflicto aberta, hai moitos alcaldes que ordenan requisar armas para poder defender a legalidade republicana e tamén para evitar que existan conflictos que non estean controlados, digamos, polas institucións, non? E esa requisa de armas asinada, digamos, por o alcalde é efectuada na práctica pola CNT, por sindicalistas da CNT. Fernández Pita é acusado nese exercicio de xustiza inversa que levan os sublevados, non? De auxilio a la rebelión, cando o que está facendo é facer fronte á rebelión e defender a legalidade. E é condenado a pena de morte e a unha multa de 100.000 pesetas, que era unha absoluta fortuna nese momento, para un home que a súa profesión era o mar, era mariñeiro. E vai ser asesinado, claro. E sería asesinado igual que aconteceu co irmán de Ramón Suárez Picallo, non? Con Antón Suárez Picallo, claro. Outra das vítimas da represión, non? El, por que foron a por el? No, a ver, no caso de Xoán Antón é paseado, non? Na comarca da Coruña hai contabilizadas, hai máis, pero contabilizadas hai 600 persoas que son asasinadas durante os primeiros anos do franquismo. Desas 600, 150 son executadas e o resto son paseadas. Xoán Antón Suárez Picallo está dentro deste segundo grupo que é o máis numeroso, é dicir, persoas que son directamente asasinadas, sin ningún tipo de procedimento. Xoán Antón Suárez Picallo era o referente da esquerda a nivel local, en Sada e en boa parte a nivel comarcal. Era o principal dinamizador do Partido Galeguista. O seu irmán, obviamente, é unha figura central do partido, é deputado en Cortes, pero a súa presenza está máis no ámbito estatal ou no ámbito, sobre todo, galego, non, dentro do partido, que no ámbito local. No ámbito local é Xoán Antón, que ademais é un líder agrario, que organiza sindicatos agrarios e pretende a través deles difundir fórmulas colectivas para modernizar o traballo no campo, por exemplo, a adquisición colectiva de maquinaria agraria, a adquisición de sementes melloradas da misión biolóxica, e organiza charlas para divulgar todo este tipo de cambios, non? E é un dinamizador cultural. A él se debe a creación de varias entidades, como por exemplo o Ateneo de Cultura Política e Social, que se crea en Sada un ano antes da guerra, que ten unha actividade nun ano totalmente extraordinaria. Entón, Xoán Antón Suárez Picallo obedece esa figura de persoa de referencia, de persoa que ten un calado social potente, que é, en certa medida, unha referencia na súa comunidade. Entón, matalo é unha forma tamén non só ao final de acabar cunha persoa, de desencabezar un movimento, sino de algo máis que eu creo que é o máis importante, que é o que pretende a represión, que é unha represión instrumental, que máis que a matar está destinada a crear un novo tipo de sociedade, a través do terror, a infundir na sociedade unha mensaxe,
que é que si faz determinadas cousas, si te metes en determinadas cuestións, o resultado vai ser o mesmo que o que padeceron unha serie de persoas que eran moi coñecidas, que eran referenciais na comunidade, que son asasinadas, ademais, non dunha forma pública, pero sí visible, para transmitir unha mensaxe. Xoán Antón Suárez Picallo non é casual que el e dous sindicalistas de Meirás sexan capturados en Coruña, pero, sin embargo, os seus corpos son tirados, lanzados nun monte en Begue, en Sada. É dicir, había que facer visible esa morte entre a súa comunidade. Era unha acción exemplarizante, non, como se adoita dicir. Tamén está o caso de Rafael Fernández, non? O mestre Rafael Fernández, que tamén era unha persoa que un dinamizador sociocultural tamén da zona de Sada, non? A el foron a buscar a casa de noite cando estaba coa súa familia e rapidamente acabaron coa súa vida. Sí, exacto. Claro, a represión sobre o maxisterio é outro capítulo importante, non? Por qué? Porque xente como Rafael Fernández Casas ou como outros mestres e mestras represaliados representan o proxecto modernizador da República. É dicir, ao final representan, son figuras de relevancia social, figuras moi coñecidas na súa comunidade, que teñen, no caso de Rafael Fernández Casas, ademais, un bo nome, digamos, entre a veciñanza, e que representan a capacidade de transformar a sociedade desde a infancia, non? Entón, é un dos sectores que vai ser máis castigado. Rafael Fernández Casas, que tiña, moita relación con Xoán Antón Suárez Picallo, que vivía a uns metros da súa casa, é detido na súa casa, que era na propia escola de Souto, en Carnuedo, e é trasladado a Trasanquelos, onde é asasinado e enterrado nunha foxa común na que siguen os seus restos a día de hoxe. Sí, porque foron imposibles de identificar, non? Despois de intentalo hai un par de anos, sí, non? Efectivamente, tiña nese momento unha muller e dous fillos, apenas moi pequeniños, non? Sí. Ademais, teño entendido que, como aconteceu con outras figuras destacadas, non? Que tamén tentaron destrozar a súa biblioteca, todas as súas pertenzas, non? Era tamén un xesto, non? De cara ao resto da cidadanía, non? Do que pretendían os que estaban facéndose co poder nese momento, non? Sí, e tamén un acto moitas veces público, a queima de libros como forma de sinalar que unha determinada forma de coñecemento e de cultura pode ser nociva ou perigosa e que é mellor manterse alleo a ela, non? Iso vai pasar coa casa do Suárez Picallo, por exemplo, salvouse algún material, algúns documentos, algúns libros valiosos que foron agochados no xardín, enterrados. Ocurre con escolas, por exemplo, ocurre coa mestra de Miño, María Vázquez, con María Vázquez Suárez. A familia tamén é queimada. Ocorre coas escolas de Seis os Contornos, que eran unhas escolas que en Sada, unha sociedade de migrantes que xuntaran cartos en Nova York e que montaran unha escola tremendamente avanzada a nivel didáctico para o seu tempo, non? E que ademais sufre dúas purgas, unha en 1936, cando a súa biblioteca é expurgada e toda unha serie de volumes son queimados, pero nos anos 50 un director da escola ordena a queima de todo o resto da biblioteca e que se faga unha sorte de cerimonia no patio na cal os nenos son convidados a ir á biblioteca, coller libros e botalos ao lume. É dicir, como unha forma de aprendizaxe inversa terrorífico. Terrorífica, sí. Acabas de mencionar o caso de María Vázquez Suárez, asasinada aquel terrible verán do 36. Tamén elas, non? Foron vítimas da represión, probablemente non cuantitativamente falando ao mesmo nivel que os homes, pero tamén padeceron unha represión brutal durante aqueles anos, non? Sí, claro, a nivel cuantitativo moito menor, pero inda que sexa paradóxico, iso tamén o explica a propia mentalidade patriarcal dos represores, que non vían na muller a un suxeito político activo posible. Aínda que si o eran, e despois demostrouse, non? Aínda que si o foran, non? Pero a concepción que tiñan, pois non as levaba a identificar, igual que os homes, como suxeitos políticos a exterminar. Sí que hai casos moi evidentes, pois o de María Vázquez, por exemplo, que ademais é unha referencia como mestra, que é asasinada e incluso testemunho de algunha exalumna que foi ao cárcere
en Pontedeume, no que está ela encarcerada en días o día posterior ou días posteriores ao seu asasinato, porque tiña ali aos seus pais e un dos gardas do cárcere lle di que mire as súas botas que están manchadas de sangue e son a sangue da túa mestra. ¿No? Sí. É dicir, esa vocación incluso de proxectar o asesinato cara aos propios alumnos para que, como forma tamén de ensinanza, ¿no? De aterrorizar. O que hai sobre a muller, moitos menos asasinatos, pero sí outras fórmulas represivas, que son a estigmatización, a marca. É dicir, por exemplo, o rapar o pelo, non? Rapar o pelo e exhibir públicamente as mulleres rapadas para que queden marcadas ante a sociedade, sinaladas. No caso de Sada, hai varios casos de mulleres que son obrigadas, mulleres que tiñan nese momento os seus maridos agochados e que son obrigadas a barrer a praza de San Roque en día de mercado á vista de todo o mundo e a subirse nunha tarima e a facer o saúdo fascista e a berrar arriba España. Unha forma de, xa digo, de humillar humillación tamén, que moitas veces a nivel psicolóxico tivo unha pegada moi difícil despois de superar. Claro. Falamos das vítimas, pero quen foron os vitimarios nesta área, Manuel? Sigue un pouco a pauta do conxunto de Galicia. Do país. Hai, é dicir, máis que persoas ligadas directamente ás élites conservadoras de dereita previas ao 36, hai, sobre todo, grupos de milicianos que se organizan despois do golpe de Estado coa función, en principio, de guardar a orde, pero que realmente son os que levan a cabo paseos, asasinatos extrajudiciais, non? Falange ten un peso relevante, Falange que apenas existe antes do 36. Sí, é curioso, sí. Por exemplo, nas localidades da contorna da Coruña non tiña organizacións propias, podía ter algún afiliado, algún militante ocasional, pero era anecdótico. Sin embargo, tanto na Coruña como na contorna, pues de repente Falange ao beiro do réxime, non? E sobre todo unha vez que se produce o decreto de unificación e se convirte en partido único, pois comeza a medrar como a espuma e hai moita xente que se integra nas estruturas de Falange, non? Están as forzas de orde tradicionais, a Garda Civil, por exemplo, non, que tamén participan da represión nas súas diversas formas, incluso dentro das forzas de orde se produce unha represión interna contra persoas que teñen un pasado republicano ou que se negan a participar nas tarefas represivas, e hai persoas que desaparecen ou que son asasinadas ou que son sometidas a xuízo e executadas por este motivo. E nesa zona, non sei se hai algún escenario do terror. Onde facían os golpistas as execucións? Había zonas ás que acudían a cotío a levar as súas vítimas e acabar con elas? Sí, bueno, hai por unha parte o que son asasinatos xudiciais, digamos, por exemplo, o Campo da Rata en Coruña, non? Ou persoas de Coruña que son encarceladas en Ferrol e que son asesinadas en Ferrol, no Porto, e despois están os lugares de execucións extrajudiciais, non? Lugares como algunhas praias, a praia de Bastiagueiro, por exemplo, aí rexístranse ata 8 persoas que son asasinadas, pero é unha represión bastante espallada. Se seguimos, por exemplo, o rastro dos cadáveres que van aparecendo, vemos que aparecen en lugares, na maior parte dos casos, lugares visibles, pero repartidos polo territorio. Por exemplo, nas beiras de estradas que tiñan certo tránsito, na contorna dos cemiterios e das igrexas, é unha represión bastante espallada. Hai, iso sí, moitas persoas que son asasinadas, que son da comarca, que son asasinadas fora, por exemplo, na Costa da Sal, no límite entre as provincias da Coruña e Lugo.
E despois están eses outros lugares de represión, vamos dicir así, económica, esas torres de Meirás, non? Ese máximo expoñente do espolio franquista, que ademais puderon ser recuperadas por o público grazas en gran medida a ese inmenso traballo que fixestes tanto Carlos Babío como a ti no libro Meirás, un pazo, un caudillo, un espolio, non? Que efecto causou na cidadanía de Sada esa forma de represión e como, que consecuencias tivo para a veciñanza da zona esa apropiación dese lugar tan destacado da zona de Sada? Claro, aí falamos de consecuencias de diversa índole, non? Por unha parte, o propio agasallo das Torres a Franco leva implícito xa consecuencias en forma de coaccións polas que se obrigou a xente a participar no agasallo, a pagar, a contribuir na suscripción, persoas que perderon as súas terras de cultivo, que eran o seu medio de vida, terras das que en moitos casos non eran propietarias porque as traballaban en contratos de arrendamento, de foro, e polo tanto sobre as que non tiñan dereito a reclamar nada, simplemente son expulsadas, perden o dereito a en algún momento a facerse con esas terras e perden o seu medio de vida, non? Está obviamente o caso da familia Babío Portela, que directamente perde a súa casa, que é expulsada, ou persoas que sufren descontos en nóminas, etc. Eso nun primeiro momento. Eso, aí falaríamos de coaccións, de tomas de terras, etc., dunha forma non tanto de represión económica, porque non é algo que se faga para reprimir, sino para enriquecer o dictador directamente, pero sí de consecuencias económicas para persoas. Pero despois, a partir de aí, hai outras modalidades de represión que están relacionadas co feito de que Franco verane no Pazo de Meirás. É dicir, o Pazo de Meirás se convirte, claro, na residencia do dictador durante 4 décadas. Iso implica, por exemplo, poñer en marcha todo un dispositivo de vigilancia da sociedade cada vez que Franco visita Meirás, con detencións preventivas. Décadas despois da guerra, había xente que era detida ante a chegada de Franco preventivamente ou sometida a vigilancia ou incluso arresto domiciliario para evitar, que puidera circular con liberdade, non? É unha forma de represión, de control social ligada a isto, pero tamén falamos de outras fórmulas, como por exemplo a obriga a veciñanza de Sada e dos lugares limítrofes coas estradas que escollía Franco para circular, a obriga de colgar bandeiras nos balcóns ou de pintar as súas casas ao paso da comitiva. Consérvanse bandos de alcaldes nos que se anuncia que ante a chegada de Franco que é obrigatorio pendurar bandeiras de España dos balcóns e que se procederá a visitar casa por casa e a sancionar a aquelas persoas que non teñan a súa bandeira. Isto que pode haber casos nos que non resulte especialmente dramático para persoas que padeceron represión, para persoas que teñen familiares que foron asasinados durante décadas, ter que participar nos recibimentos a Franco, ter que desplazarse a Meirás, ter que facer determinados saúdos e cerimoniais ou ter que colgar determinadas bandeiras, tamén era unha forma de represión. Porque é importante seguir facendo memoria, seguir falando disto, Manuel? É importante por moitas razóns, porque coñecer o pasado, non vou dicir o contrario porque son historiador, coñecer o pasado creo que con independencia da época é sempre enriquecedor para as sociedades presentes, non? Pero que ademais neste caso falamos de algo dun pasado que xa non é recente. Ata hai pouco decíamos que falábamos dun pasado recente, pero claro, eu traballo con adolescentes, para eles non é recente a Guerra Civil, é un pasado remoto, tan remoto casi como a Guerra de Independencia ou como as guerras carlistas, non? E por iso, porque se está rompendo un pouco ese vínculo, ese efeito de que ata hai pouco tempo todo o mundo coñecía a alguén que padeceu represión ou alguén que tiña un bisavó, unha bisavó, un avó que padeceu represión ou que a padeceu na súa familia, non? Ese lazo co pasado estáse perdendo, iso unido a dinámicas que non son nin sequera de ámbito estatal, que son internacionais, de auxe de movementos de extrema dereita, de movementos que se fundamentan na intolerancia cara ás ideas contrarias, e especialmente en adolescentes,
bueno, como efecto tamén das redes sociais e do seu uso dunha forma determinada, non? Creo que coñecer o que pasou e saber o que pasou, sobre todo, no ámbito máis próximo, bueno, pois é unha ferramenta potente para evitar que ocurra de novo. Cando dicíamos isto hai uns anos, parecía casi como unha excusa ou como algo que decíamos por decir, non? Por que? Porque se presupoñía que non podía ocurrir de novo. Sin embargo, bueno, pois hoxe vemos con preocupación bueno, pois discursos, acontecementos e tendencias que nos levan a pensar que non é tan imposible que ocurra de novo, non? Por lo tanto, bueno, coñecer, sobre todo, esas historias persoais, esas historias de vidas truncadas, non? Coñecelas directamente, ver, bueno, pois esa foto de Antonio Fernández Pita, alcalde de Sada, que era un señor, un demócrata, unha persoa de esquerda moi moderada, ver esa persoa, coñecer a súa historia, ler o relato que fai, por exemplo, Pepe Miñones, que foi deputado, compañeiro del de prisión, sobre os últimos momentos de Fernández Pita, ver ese documento de entrada en capilla que lle fan asinar, que prácticamente non é capaz de poñer o seu nome, non? Xusto antes de ser executado, e como nese mesmo documento imprimen acto seguido o certificado de función, e ao mesmo tempo pasar todos os días por diante da súa casa, que está aí en Fontán abandonada, e lembrar esta historia, eu creo que nos conecta un pouco co pasado en clave humana e axuda a, bueno, pois como antídoto ante certas tendencias. Pois Manuel Pérez Lorenzo, moitísimas grazas por pasarte hoxe pola ferida aberta no 36 e por axudarnos tamén a facer memoria. Grazas e unha aperta. Un placer. Moitas grazas.